A portavoz do Grupo Municipal Popular no Concello de Ourense compareceu hoxe en rolda de prensa para valorar a situación política aberta tras os 2 plenos extraordinarios do pasado venres e a cuestión de confianza vinculada aos orzamentos presentada polo alcalde Gonzalo Pérez Jácome. O Partido Socialista decidiu o pasado venres permitir o debate duns orzamentos que nunca deberían terse debatido, porque son, primeiro de todo, uns orzamentos que non cumpren coa legalidade porque non teñen informes preceptivos fundamentais. E sinto moito se o Partido Socialista lle parece mal, pero o informe de intervención sí que é un documento preceptivo fundamental para aprobar un orzamento. Uns orzamentos, ademais, que foron presentados unilateralmente, sen ningún tipo de diálogo coa oposición e sen aceptar ningunha soa das enmendas do Partido Popular, pero que tampouco aceptaron ningunha enmenda do resto dos grupos da oposición. Ana Méndez anunciou que o Partido Popular vai combater estes orzamentos por todas as vías legais e políticas ao seu alcance, despois de que o Partido Socialista lle puxera en bandexa a aprobación inicial a Jácome. Evidentemente son uns orzamentos profundamente malos para esta cidade, porque para nada responden ás necesidades reais dos ourensás. Responden única e exclusivamente ao interese electoral de Gonzalo Pérez Jácome e de Democracia Orensana. E responden única e exclusivamente á estratexia persoal deste alcalde para manterse no poder.